Hoy presentamos la ruta Petiscos con D.O. Valdeorras, una iniciativa que une gastronomía, hostelería y los vinos de nuestra tierra. Del 26 al 29 de mayo, desde las 7 de la tarde a las 22 horas, los establecimientos participantes ofrecerán pinchos elaborados con vino de la D.O. Valdeorras por un precio de 3 euros. En esta edición participan los establecimientos de O Barco, Café Bar Zigzag, Pazo do Castro, La Fábrica, Piquiño Restaurante, Beirasil, Escándalo y Taberna Buraco. Y en A Rúa, Restaurante A Pepa y O Retorno. Además, los clientes podrán completar el pasaporte de petiscos con sellos al menos de 4 locales y participar en el sorteo de premios, como un lote de vinos, que en este año es Bodega San Payolo, una cena maridada para 2 personas en Restaurante Piquiño y una visita con cata a una bodega de la D.O. Valdeorras, que este año es Bodega Roandi. Queremos agradecer especialmente la implicación de todos los establecimientos participantes y el ahorras fundamentales para seguir impulsando la promoción de nuestra hostelería y de los productos de calidad de nuestra comarca. Animamos a vecinos y visitantes a disfrutar de esta ruta y descubrir nuevos sabores y brindar con los vinos de Valdeorras. Muchas gracias. Disculpa a ausencia do presidente do Consello Regulador, que non pode acompañarnos hoxe por motivos persoais. Así mesmo, quero agradecer aos medios de comunicación presentes a súa asistencia. O máis importante xa o sinalou o presidente da EVA, Carlos Terán. Consello Regulador, queremos destacar que para nós é unha ledicia volver organizar a ruta dos pinchos de Valdeorras tras a súa recuperación o pasado ano. As 5 edicións anteriores foron un éxito e estamos seguros de que esta tamén o será, especialmente tendo en conta o aumento de número de establecementos participantes na rúa. Estamos desexando probar as delicias que nos ofrecerán esta decena de establecementos, que, como non podía ser de outro xeito, maridarán á perfección cos viños da denominación de orixe. Creemos que é unha decisión acertada seguir apostando a través de iniciativas como esta ruta de pinchos. Así o demostra o feito de que en menos de 5 días se esgotasen as plazas do show cooking e da cata maridada que se celebrarán na Feira do Viño. Isto non fai máis que reforzar o interese do público polas actividades ofertadas, así como polo noso viño e polos produtos de proximidade, que cada vez xeran maior atractivo e maior participación. Para non roubar máis tempo, agradecemos de novo a vosa presenza hoxe aquí, así como a cobertura que sempre realizamos.